O mesillón fresco certificado pola denominación de orixe protesida en 2016 aumentou un 112% respecto ao 2015. A denominación de orixe protesida Mesillón de Galicia alcanzou un rexistro espectacular en 2016 en canto a volumen de produto certificado en fresco. Foron un total de 6.194.216 kilos, o que equivale a un incremento do 112% respecto ao ano anterior. A razón fundamental deste aumento, segundo explican dende Mesillón de Galicia, foi a alta calidade alcanzada polo Mesillón que chegou ao mercado. En canto á industria transformadora, en 2016 acaparou 32,5 millóns de kilos de mesillón con denominación de orixe protesida, fronte aos algo máis de 39 millóns do ano anterior. É unha cifra algo menor, pero suseita a matices, posto que máis de 5 millóns de kilos de mesillón non puderon recibir o certificado de calidade, xa que, a pesar do seu borrendemento, o número de pezas por kilo superaba as 40, o límite fixado na actualidade para considerarse mesillón de Galicia. Nos últimos anos, constatase unha mellora moi importante no rendemento medio do mesillón que non baixou do 20%. Este avance atribúen a dous factores, A cantidade de alimento dispoñible nas rías, así como as constantes melloras das prácticas dos produtores. O maior rendemento permite ademais ofrecer ao mercado un exemplar de menor talla, pero cunha vianda igualmente atractiva, o que se traduce en algo de gran relevancia, xa que a denominación de orixe protexida pode aumentar o número de pezas por kilo permitido ata agora e dar resposta ás novas demandas dos consumidores proporcionándolles un produto máis pequeno, pero de máxima calidade.